Hoy en la Diputación ha sido un día diferente, incluso raro. Incluso hemos podido ver algo que hasta ahora era imposible. El presidente enfundado en camisetas de las plataformas, mientras que a unos metros una afectada se desmayaba entre la multitud. Tuvo que ser atendida por el alcalde de Bayona, que es médico de profesión, posteriormente trasladada en una ambulancia al hospital. Tras este suceso y los cambios de ropa inesperados, llegó la asamblea que sustituyó al pleno suspendido por la gran cantidad de público. Los primeros en hablar fueron los afectados. Nos viñamos con a idea de pedir axuda. Cando pedimos axuda, pedimos pos afectados. Non paus afectados de Vigo, ou de Bayona, ou do Morrazo. Paus afectados. Si ven Europa aquí, que é o que pedimos, si ven a investigar, van a investigar a situación de todos os bancos. Non só dos gallegos, siquera, sino de todos os bancos. 51 entidades das 56 fixeron esta trama. Todas elas. Porque se lle pediu, hai máis dun mes e medio aproximadamente, aos tres partidos políticos daqui, da región, que identificaran as persoas físicas que firmaron a fusión dos bancos. Por que as persoas físicas? Porque eu non vou nin en contra nin a favor de ningún partido, tanto me ten un como outro. Pero si as persoas que fan as obras son as que merecen o premio ou o castigo, según sexa. Esas persoas firmaron algo que dicen non haber visto. O PP non me responde. O PSOE dame largas, díceme que levan 3 anos pedindo un informe que polo visto fixo unha auditoría externa de nombre KPMG. E o Bloque díceme que, aparte de non ver esa auditoría nunca, que lle consta que ninguén da oposición a ten. Entón eu pregúntolle ao PP, onde está esa auditoría? E aos outros dous, como coño firman algo que non miran? Nos viñamos aquí a traerlle unha carta pedindo que identifiquen aos responsables, que os cesen inmediatamente e que os encausen pola vía que proceda. O que non pode ser nos vir aquí hoxe e topar un señor cunha camiseta porque representa 46 millóns de españoles. Bueno, neste caso, a 1 millón e pico de galegos os que sexan. É igual que en España. Parecedes cans a trabarvos os uns aos outros. E non se trata deso. Se trata de tirar todos do mesmo carro para safarlle o problema a esta xente. Esta corporación provincial coincide plenamente de que este foi un roubo masivo a miles e miles de personas en Galicia. Decía a última intervención Xulio Vicente que en principio alá polo mes de setembro pasado el non creía no arbitraxe, agora sí cree no arbitraxe, do cual me alegro de que crea no arbitraxe. E polo tanto, el benvido ao reino dos creyentes, porque non cree en eso. Polo tanto, creo que é unha boa fórmula de devolverle a todos os aforradores, devolverle hasta o último céntimo de euro. Señor Louzán, eu cando lle ofrecín a camiseta, ofrecíña para que se puxera do noso lado, non para que fixera unha foto coa prensa. Entón, se vostede asina un compromiso que se pon do noso lado, verdadeiramente, non con palabras como se levan posto hasta ahora, porque non queremos solidaridade, queremos compromiso, e queremos solucións, e queremos realidade, entón eu mesma lle regalo a miña camiseta, mentras pago o favor de devolverla, porque vivo dunha pensión de gran invalidez e non teño para comprar outra. Propoño que os tres portavoces nos sentemos, redactemos un texto, que o asinemos, evidentemente, iso ten as súas consecuencias, ten a súa trascendencia, pero para que teña de verdade actividade, pois vayamos a raíz do problema. Terá que ir nos términos de dirixirnos ao goberno do Estado. Disposición a sentarnos de novo e a valorar todas aquelas cuestións con tal de conseguir un fin que non é outro que devolvernos hasta o último céntimo de euro. Al terminar la asamblea, varios afectados se acercaron a Louzán para seguir reprochándole su falta de compromiso y para pedirle soluciones efectivas. También quedó patente la división que existe entre las diferentes plataformas de afectados.